Grazas pola vosa presencia. Está aquí comigo o compañeiro Miranda Vigo, que é o responsable noso de comunicación. Bueno, o obxectivo da rolda de prensa, sodes plenamente coñecedores do mesmo, é dar un pouco a nosa valoración un día despois do que foi a folga xeral en Galiza, non? Unha folga xeral que para nós é un rotundo éxito, na medida en que o paro foi moi generalizado en todo o que ten que ver co sector industrial e o sector da construción, mesmo en sectores importantes do sector servicios, na medida en que pararon pois grandes áreas comerciales, que noutros momentos hai moitas dificultades para iso, mesmo o transporte, a recorrida de lixo, e onde houve máis dificultades para o paro é no sector da administración pública, onde efectivamente aí o paro foi menor. O paro máis significativo deuse con respecto ao que é a área pública fundamentalmente nas universidades, onde das tres grandes universidades a maior parte das facultades estuveron paradas, e pois en sectores tamén do ensino secundario e primario, non? Incluso en niveles superiores ao que foi a propia convocatoria para a área pública do 8, creo que foi o 8 de xuño, non? Se despois analizamos a propia actividade en xeral a nivel da cidadanía, eu creo que en todas as cidades se podía percibir nos polígonos industriales, pero en xeral o que era a vida da cidade, que había unha paralización importante, non? E eu creo que isto hai que resaltalo porque a folga facíase e convocábase nun escenario moi complicado, nun escenario de crisis económica, polo tanto con moito temor por parte dos traballadores e traballadoras a perder o seu posto de traballo, nun escenario onde na víspera da propia convocatoria de folga, nos días anteriores, houve ataques moi directos tanto que as centrales sindicales, intentando desprestixiar as centrales sindicales a través de certos medios de comunicación, e mesmo a quitarlle a operatividade á propia convocatoria de folga no sentido de que se facía moi tarde, que xa estaba a reforma aprobada. Bueno, pois eu creo que a pesares dese escenario a folga xeral tuvo un seguimento moi importante, e especialmente aquí en Galiza, e nese sentido queremos resaltar o feito de que aquí en Galiza tuvera ese nivel de participación ten moito que ver co propio papel da CIGA, non? Eu creo que as manifestacións da CIGA en xeral foron as manifestacións máis numerosas, e a nosa presencia en días anteriores á propia folga xeral, pois a través non só da propaganda, sino sobre todo do contacto directo cas empresas. Fixemos moitos centros de asambleas por todo o país explicando precisamente o contido e a trascendencia desta reforma. Eu creo que foi bastante determinante a hora de conseguir que a folga xeral aquí en Galiza tuvera pois unha das repercusións da maior repercusións de todo o Estado. E máis, falase de que a cidade de Vigo posiblemente fose a cidade de todo o Estado onde o nivel de paro e de participación nas manifestacións foi máis alto. Polo tanto, é algo do que nos sentimos orgullosos e queremos felicitar a todos os compañeiros e compañeiras da CIGA que fixeron un grande esforzo para que isto fose así, non? Cal é a situación un día despois? Bueno, pois nós vamos dirixirnos ao presidente do goberno mediante un escrito pedíndolle que rectifique a súa política, pero que rectifique no sentido non de que lle faga aí uns cambios así live, uns cambios aparentes, sino de que retire a reforma e de que non leve adiante as reformas que están pendentes, non? Nós só entendemos que a única salida que nós entendemos que tiña, que é viável para que sexa a resposta que a cidadanía exixe e que puxo de manifesto a través da folga xeral, a única resposta que hai que exixir ao goberno é que retire esta reforma laboral e que non leva adiante as seguintes. Nós, todos estes chamamentos ao diálogo social, bueno, pois está moi ben, pero o diálogo social é algo que trascende o que é aspectos puramente formales. É dicir, até agora as mesas do diálogo social existentes levan
pois 2 anos ou 2 anos e medio nesas mesas de diálogo social e non serviron absolutamente para nada. Nós incluso entendemos que o único que serviron foi para levantar expectativas de cara á poboación de que nesas mesas de diálogo social podía estar a negociarse algo, a plantexarse medidas que nos permitiran salir da crise económica desde unha perspectiva favorable á clase traballadora, e a experiencia demóstranos que iso non foi así. O único que serviron esas mesas de diálogo social e xenerar ese tipo de expectativas, o único que serviron foi para desmobilizar e arrastrarnos a unha situación como a que estamos, na que tuvemos que ir a unha folga xeral cando parte desas reformas xa estaban aprobadas. Por lo tanto, nós entendemos que eses chamamentos ao diálogo social son chamamentos para a galería. Aquí o que ten que facer o goberno é modificar as súas políticas, facer políticas realmente que nos leven á salida da crisis, facer políticas a favor daquela clase social que é perxudicada desta crisis, que é a clase traballadora, e, polo tanto, non seguir con políticas que o único que favorecen son os intereses do capital financiero, que foi, en definitivo, que nos arrastrou a esta situación de crisis económica, esa política especulativa que lle vai moi ben e que ese capital financiero siga a ganar pois moitos miles de millóns de euros nesta situación de crisis económica. E xa para rematar, antes de dar paso ás preguntas que nos queirades facer, manifestar a nosa crítica a como se está a informar desta folga en moitos medios de comunicación. Nos entendemos que carece pois realmente de rigor, é dicir, antes da folga fíxose unha política en moitos medios e queremos deixar claro que non ten nada que ver pois cas traballadoras e cos traballadores dese medios, non? Por se hai algunha dúbida, non é un reproche ao voso traballo, senón que entendemos que se intentou durante a campaña previa á folga dar a imaxe de que esta era unha folga convocada fundamentalmente polas centrales sindicales estatales. Intentouse minimizar ou desinformar sobre o papel que a CIGA estaba tendo na propia convocatoria de folga, e non hai máis que ver o que se informou despois o que se está a informar hoxe en moitos medios. Eu quero citar aquí expresamente o caso de La Voz de Galicia e do Faro de Vigo, que é unha ocultación e unha manipulación total do que ocorreu neste país. As principales manifestacións foron manifestacións da CIGA. A manifestación de Vigo, que era a manifestación central, a propia policía local recoñeceu que había máis de 40.000 persoas na manifestación da CIGA. Pero eses datos ocúltanse. As fotos que se sacan nesos medios son prácticamente das manifestacións de Comisións Obreiras e do GT. O único que se saca da CIGA son fotos de algún que outro piquete onde hai algún conflito, é dicir, intentando dar unha imaxe da CIGA como a central sindical culpable dos conflitos e dos piquetes, e non se dá a información do que realmente pasou. Entón, parecenos que é unha persecución que en algún desos medios chega aos extremos de seguir condutas moi similares ás que sigue Sarkozy cos xitanos en Francia. Sarkozy méteos en avións ou en autobuses e mandaos para o seu país. Algún destes medios a nós non nos bota do país porque non ten capacidade para facelo, senón faría de moi boa gana, non? E perdonade que sexa así tan duro, pero eu creo que se mirades con un mínimo de objetividade o que aí se informa, eu creo que é profundamente manipulador e carente do máis mínimo rigor. Onte eu viña escoitando a Radio Galega, por exemplo, cando viña de Vigo, falábase de quen informaba ou quen as valoracións que se facían dos convocantes da folga. Os únicos convocantes da folga eran Comisións Obreiras e UGT, os únicos que salían eran os secretarios xerales de Comisións e UGT, e o resto non se nos nomeaba como se non existíramos, non? Entón eu creo que xa está ben, non? Hai que exixir cando se fala de dereitos tan importantes como o dereito á liberdade de prensa, o dereito á información, hai que falar do dereito á información, pero a información veraz, non? E eu creo que o que se está facendo aquí en algúns medios neste país con respecto ao nacionalismo, e neste caso especialmente a CIGA, eu creo que é profundamente injusto e manipulador, non? E, bueno, é a reflexión que fago. Non o tomedes como, insisto, como un reproche ao voso traballo. Sabemos que iso obedece pois as líneas editoriales de determinados medios, e quen mandan pois son as empresas que non sodes vós, non?